Este é a chave de Santiago. Temos outra parecida na Coruña, que a única diferencia con esta é que a chave de Coruña é un pouco máis longa. O reglamento máis ou menos é igual. En cada partida van participar obrigatoriamente 4 xogadores, emparellados de 2 en 2. Cada xogador lanzará 2 pellos por tirada. Os pellos que non atinen na chave hanse contabilizar por tantos, cada peso un tanto, por proximidade coa chave. E a puntuación de cada partida é de 100 tantos. Cada pello que golpea a chave terá gañado un valor de 8 tantos, tendo que ser un lanzamento directo, sin rebotes, ni interpretado antes no chan ou no cepo. E o sistema de anotación consiste en descontar os tantos conseguidos dos acadados polo xogador do equipo contrario.